Estender o proceso de reforma urbana a todos os barrios, mellorar a conexión co resto da cidade, así como a mobilidade interior, a seguranza e o acceso aos centros de ensino. Eses son os principais obxectivos deste novo proxecto de intervención urbana, unha actuación ampla e complexa que se levará a cabo na área comprendida entre Raíña Vitoria e a desembocadura do Gafos. É prácticamente o máis ambicioso que se va a poñer en marcha neste mandato e que por iso hai que pensarlo moi ben e que ademais fai iso, imbrica un barrio co centro. É, en ese sentido, moi semellante ao eixo Gorgullón Virxe do Camiño. Para levar a cabo estas actuacións, o Goberno Municipal terá en conta dous estudos. O primeiro estás a realizar coa Asociación Amizade e ten que ver coa accesibilidade a todo o barrio. Por exemplo, Raíña Vitoria. Raíña Vitoria está facendo un efecto de barreira que separa as Palmeiras, o Parque das Palmeiras, pois, por exemplo, do Instituto e, en consecuencia, de todo o barrio, por exemplo, de Palamios, no? da zona de Palamios. É insostíbel que, tendo un parque como ese que temos, ubicado no centro da cidade, o barrio que estea ao seu lado, pois teña tan difícil acceso a él ou non estea disfrutando desa zona. O segundo estudio está en proceso de contratación e con el preténdese mellorar a mobilidade interior nesta zona. É preciso mellorar a mobilidade interior do barrio, non só a conexión co resto, sino tamén a mobilidade interior, dende o punto de vista de que os veciños e as veciñas teñen que poder chegar co seu vehículo, pois, como sempre, para facer un servizo, porque hai que chegar a casa con ele, etc., para as cargas e descargas, para mellorar os negocios, pero, sobre todo, para mellorar a mobilidade peonil e ciclista. O estudo de mobilidade terá un custe de 18.000 euros e terá que estar rematado nun prazo máximo de 4 meses. Unha vez finalizados os dous traballos, o Goberno Municipal asegurou que manterá reunións cos veciños e coa comunidade educativa do Sánchez Cantón para escoitar as súas peticións.